Benvidos á celebración da investidura de galeguidade empresarial da empresa Rodríguez López Auto, unha empresa que nace na década dos 80 e que en menos de 15 anos é líder na fabricación de vehículos especiais. Hoxe é un día para celebrar, porque o noso idioma, despois de ter avanzado considerablemente no mundo da cultura, do ensino e da comunicación, ten hoxe a consideración social necesaria para ser lingua da economía e dos negocios. Este, polo tanto, un acto excepcional que celebramos grazas á exquisita sensibilidade de don Enrique Rodríguez Jorge, director xeral da empresa, e nomeadamente grazas ao seu pai, don José Rodríguez López, que de estar hoxe aquí presidiría este acto cheo de emoción e ledicia porque foi el quen soñou coa súa escenificación. Por iso, a súa memoria permanecerá para sempre unida á historia da galeguización empresarial e o noso agradecemento será eterno por facer que Galicia sexa hoxe un pouco máis galega. O presidente do Parlamento de Galicia e íntimo amigo de don José Rodríguez López, fundador da empresa, quiso estar presente no acto recordando e apoiando a familia nun momento trascendental para a empresa e para o país. Saúdo moi cariñosamente á familia. Eu conocí moito a teu esposo e a vosso pai, unha persoa íntegra, unha persoa que, aquí está todo o que leva feito con todos eses traballadores e con toda esta dinámica de empresa que é un orgullo para Ourense e para Galicia. Eleva o nome de Galicia pois por toda España e por moitas partes de Europa. Podedevos sentir ben orgullosos de vosso pai, do teu esposo, porque, desde logo, o que leva feito para que teñades hoxe unha empresa como esta, 170 e algo traballadores, 170 traballadores, pois non é algo que se poida facer todos os días. Que se galeguice, no término cordial, esta empresa tan importante, xurdiu dunha conversa que tivemos no Parlamento, porque o Foro Peinador, a través do seu presidente, teñen iniciativas moi positivas para defender a galeguidade, tanto no eido empresarial como no eido institucional, pois surdiu esa conversa e me preguntou que empresa de Ourense pensas ti que podía ser unha que podíamos abordar a sinalización e lle dixen, pois eu creo que sin dudalo hai que falar con Pepe. E, xa me puxen a faena, chameino. E o primeiro que me dixo é como vou por dificultades. Eu estou encantado de que eso se poida facer na miña empresa. E aquí está hoxe a realidade do que ir tanto defendía. Defendía a nosa identidade, a nosa cultura, a nosa forma de ser, ese xeito especial que temos de andar pola vida, e el apostou por eso. E hoxe podémolo comprobar. Xosé González Martínez, presidente do Foro Enrique Peinador, na súa intervención enmarcou o acto nun longo proceso de galeguización empresarial, facendo un percurso histórico de algúns fitos importantes na incorporación da lingua galega como lingua válida tamén no eido empresarial. Agora mesmo, a incorporar a lingua galega en distintas actividades, e decíanos hai pouco que nas ambulancias van levar un manual en galego, e que mesmamente na informática aparecerán aí as mensaxes en galego, iso é un salto cualitativo moi grande. Por lo tanto, Auto Rodríguez López hoxe pode ser un modelo para que outros empresarios que aínda non se decidiron a sumarse a este procedimento desdramaticen a utilización da lingua galega na actividade empresarial e secunden os pasos desta empresa. Por eso, o valor, amigo Quique, do que estamos a facer hoxe non ten dimensións ata pasado un tempo en que se vai ver. E vaise ver como xa se veu noutros espazos da produción, da actividade económica. Quero traer aquí a coacción o feito de que, cando galeguizamos a empresa Castromil, pois o empresario, cando lle propuxemos aquela idea, pois dixo,
Pois é que a mí nunca ninguén me propuxo tal cousa, pero podemos empezar mañá. É que a vontade daquele empresario galeguizouse a empresa, que era a empresa máis importante de transportes de Galicia, que vertebraba as comunicacións en Galicia, galeguizouse prácticamente en 6 meses. Puxéronselle nomes aos autobuses de escritores, os empregados recibían a nómina en galego, a actividade notarial que tiña que facer moitas veces a empresa facíase na notaría en galego. O secretario xeral de Política Lingüística, Valentín García Gómez, louvou a iniciativa da dirección de Rodríguez López Auto, salientando a importancia que esta empresa ten en Galicia e a súa proxección fora da nosa comunidade. Celebramos a galeguidade empresarial nunha empresa punteira, nunha empresa moderna, nun lugar onde preparades vehículos que teñen moito que ver co futuro, que teñen que ver moito coa asistencia, coa urxencia, coa sanidade. Pero aparte traballades nunha empresa que ten un nome moi relevante en calquera lugar de Galicia e mesmo fora dela. Unha empresa avanzada na tecnoloxía, no que fabrica, é unha empresa que hoxe se apunta a outro tanto da modernidade, que é a súa galeguidade. O feito de utilizar a lingua galega dá denominación de orixe, dá confianza, dá proximidade. Notámoslo, afortunadamente, en as empresas que cada vez son máis as que se apuntan a dar este cambio no seu funcionamento interno. E para iso facemos falta todos, os empresarios, evidentemente, unha parte fundamental, pero tamén cada unha das persoas que traballades na administración, cada unha das persoas que traballades acarrozando estas ambulancias, os que as probades, os que as trasladades de un lado para outro. E a implicación de todos e todas dentro da empresa e tamén fora é o compromiso que temos que ter con o noso idioma, con a nosa lingua, con a nosa cultura, sendo orgullosos do que somos. Non somos nin mellores nin peores que a ningún outros, pero temos que defender o noso, o que nos é propio. Porque defendendo iso tamén, a partir de hoxe, defendedes esta empresa. E defendedes un emblema que ten Ourense, que ten Galicia, e que se debe ao voso traballo diario. 170 persoas, que sodes as que lle dades vida todos os días e que facedes posible maravillas como estas que estamos contemplando hoxe aquí. O director xeral da empresa, don Enrique López Jorge, debullou na súa intervención o plan de normalización lingüística previsto para os próximos meses, indicando que xa está dispoñible a páxina web, as pantallas táctiles que van incorporadas ás ambulancias, así como os libros de instruccións que xa falan galego. Quero agradeceros a vosa presencia que temos aquí hoxe para impulsar o uso da nosa lingua materna no ámbito do traballo diario e na relación que imos ter con nosos clientes e provedores. Nos últimos meses estamos a desenvolver unha serie de medidas neste ámbito que hoxe presentamos. Xa está dispoñible para todos os usuarios da rede a primeira versión da nosa páxina web corporativa en galego. Dispomos de catálogos comerciais e de manuais de instruccións dos vehículos en galego para o seu uso por parte dos nosos clientes. A partir do próximo ano, a relación con nosos empregados será principalmente en galego, dende os contratos laborais hasta as notificacións internas. Reforzarase a atención en galego das comunicacións telefónicas, correo electrónico e outros medios para aqueles interlocutores que se dirixan á empresa na nosa lingua. Na próxima modernización das instalacións previstas para o ano 2021, toda a cartelería e indicadores será multilingües e con unha presencia relevante en todos eles da lingua galega. E moitas accións máis específicas que a partir deste ano 2019 e durante os próximos anos imos a desenrolar para que a nosa lingua se manteña máis viva que nunca no día a día da empresa e agardo tamén que nas nosas relacións persoais fora dela. O uso da lingua materna é un motivo de orgullo que fomenta a diversidade e pon en valor unha cultura secular transmitida polos nosos antergos que é parte fundamental do noso pasado e debe ser unha peza angular do noso futuro. Reitero o meu agradecemento á Secretaría de Política Lingüística, ao Foro Peinador, e agradecer a súa presencia neste acto, que seguro vai refrendar o sentido de pertenza que temos todos pola nosa terra, polas nosas costumes e pola nosa lingua. Como parte final deste acto, e aproveitando a presencia hoxe aquí de moitas das persoas que lle tiñan e siguen tendo cada vez máis tras a súa ausencia un enorme feito persoal e profesional, imos ter un pequeno recordo para o fundador desta empresa, José Enrique Rodríguez López, esposo, pai, avó, emprendedor e, sobre todo, exemplo para a meirante parte das persoas que aquí nos atopamos. As verbas de recordo penso que deben ser curtas, por iso só quero compartir con vos os principais exemplos que nos deixou na súa vida.
As cousas, sempre dicía que non se cambian falando, senón traballando para que se cheguen a cambiar. Esa é quizá unha das principais obsesións que tiña. Nacendo dunha familia pobre, nunha provincia pobre e aislada, pelear por mellorar, non para él, senón para a súa familia, os seus empregados, proveedores e todas aquelas persoas que se pudieran beneficiar directa ou indirectamente da súa capacidade para xerar novas ideas e novos produtos. De todo o traballo que conseguiu traer para Ourense de toda España, foi sen dúbida a persoa que menos o disfrutou desde o punto de vista económico, pero sen dúbida foi o que máis o disfrutou se consideramos o enorme orgullo e satisfacción que sentía cada vez que traía traballo para casa e para a súa xente. Pertenceu a ese militario grupo de persoas que sempre dan moito máis do que receben. O noso pai traballou arreo pondo todo o esforzo e talento para conseguir que todos os que o rodeábamos tivéramos unha vida e un futuro mellor. Nos areales de Cangas, muros de noite se erguían, ai que soliña. Rematouse o acto coa descuberta dunha placa en homenaxe ao fundador da empresa, don José Rodríguez López, por ser el quen soñou con este gran paso a favor da galeguización empresarial. Tanto o público asistente como os traballadores e traballadoras da empresa asistiron ao acto que foi animado musicalmente polo dúo formado por Emilio Rúa e Rosa Cedrón. María Soliña. Rasguei botas sobre Cangas, soños de medo tecían, ai que soliña que dache, María.